Estaba aquí antes de dormir vendo sobre todo estes vídeos curtos. Estaba pensando, non, nesta contido que estou facendo, como se fose creadora, que é algo que decidín facer así, para recoller o meu pensamento. Claro, un pouco hai ego aí, non? Eu penso que ninguén está na rede así e hai un punto aí de querer amosar a outra patiño que coexiste, non? Con esa paxareira que se expresa así, quero dicir, pero que sí, que expresa as súas ideas como feminista e o seu pensamento como filósofa, non? Pensadora, me dixo. Como que deixo entrever estas cousas das que tanto me teño queixado. Revín o vídeo onde falo de eucaliptos e do rural, que me encanta ese vídeo. Estaba pensando en un destes shorts que digo o de confrontar as persoas con respecto, con respecto, como hai este punto, Michi, fodes má luz e todo, este punto que ten moito que ver con momentos nos que se me ataca, sí? Na rede, no analóxico tamén, persoas da rede, por outro lado, e tamén cos meus propios procesos persoais, non? De persoas, supostas amizades, así. Estaba pensando que eu non insultei a ninguén. A veces usei a retranca. Hai por aí un vídeo onde digo, sodes maleducadas. Pero reflexionaba, non? Sobre a miña actitude na vida. Quero facer un vídeo falando da bondade, ou máis dun. E dixo, joder, tío, eu non vos insultei. Cantos insultos recibín, cantas faltas de respecto. Nace aí un pouco a idea de jardar a outra patiño. A veces penso, moitas veces, non, na morte. Quería gravar algo, agora ven a outra. Algo sobre a sociedade que vive de costas á morte, non? Daquela que quedase aí. Eu son nai, e préstame tamén a idea de que por algún sitio lles quede o meu pensamento máis aló do compartilo, que tamén está ben. O que pasa é que ese papel de nai a veces, non? Ti és un pouco a capitana do barco e cando fago estas cousas pois son máis eu persoa, muller, un pouco máis allá a ese papel. Vou, non sei, atacando, eu non me gustan nada eses compromisos, vou facer contido e teño, mira, dame igual, subo agora 5 vídeos e ao mellor para a semana non subo ningún, ou non estou de ánimo, ou estou traballando e ando con moito lío, ou o que sexa. Iso, que vos pasastes moito comigo. Se me vedes, e se non me vedes, pois que o saiba a xente.
Recibín moitísimos insultos, moitísimas faltas de respecto, a veces de crianzas, de puras crianzas, ou seja, esta cousa de saber, sabes, que non é dicir pode ser tua nai, que pode ser tua avoa, joder, sabes, estas, home, tua avoa igual me pasei, pero sí, non, máis aló, iso, sendo unha persoa que argumento, sobran argumentos, que sempre estou aberta a falar, sí, estou moi orgullosa da persoa que son. Estou moi orgullosa de que me comportei eu con persoas que me trataron moi mal na miña vida persoal e na rede, que é a miña vida persoal tamén, que é unha prolongación, que non hai reviravolta, non hai mentira, non hai trampa nin cartón. E ao mellor, pois, ao mellor un día tócavos. Unha cousa moi curiosa, que é isto de falar na rede como se non soubera de quen falas. E que logo ti, non? Como cando eu de Sara Seco e Mario Brión, non? Que chega, esa señora de pacotilla, noméame. Sabes? E despois ti parece que tes que ter reparo de dicir, joder, mira, Sara Seco dixo isto, Mario Brión dixo isto, Éric do Pazo subiuse a un escenario e dixo isto, Nevarros dixo isto outro, Xandri, o meu perro Xandri, que este sí que o nomeei, porque lle puxen este mote de perro Xandri, sodes maleducados, de verdade, e irrespetuosos. La gallejidade non se fai faltándolle o respeto ás vellas, Vou falar diso. Vou falar de como é o contido na rede. De moitas cousas. O que poida. O que me dé a gana. Pódese falar. E pódese opinar. E podemos non estar de acordo. Por suposto que sí. Todo mundo ten dereito a expresarse, a expresar a súa opinión. E todo mundo ten dereito a dicirlle a outra persoa que non concorda con educación. Podemos dicirlle a outra persoa que está equivocada e usar argumentos. Pero cando estamos usando insultos e faltas de respeto, pois cada un xa se representa a si mesmo, queda retratada sí, retrátaste e ademais demostras que non tes argumentos. As persoas con argumentos encántanos expresalos. Mais ou menos foi a cousa así. E na miña vida persoal comínme dúas merdas cos meus grandes amigos da pandemia, tonto el e tonta ella. Mala xente de verdade, Anos duros, Pero, como di meu pai, que tamén é filósofo, que a mí de filósofo venme de familia, a vida é unha roda. E nunca para de rodar. E unhas veces estás en riba e outras veces estás en baixo. E cando estás en baixo tens que saber que has de subir. E cando estás en riba tens que acordar que has de volver baixar. Eu agora andoche así máis
polo lado de riba. A ver se un tempo é así. Non teño cabalos, son michis. Vou dormir.